Avanza a pavimentación da Rúa do Colexio en Corrubedo. O Goberno municipal inviste máis de 400.000 euros nesta parroquia ribeirense con actuacións en diferentes ámbitos. Continúan os traballos de mellora nas parroquias de Ribeira. O alcalde da localidade, Luís Pérez Barral, e parte do equipo de goberno visitaron as obras que se están a realizar en Corrubedo, concretamente na Rúa do Colexio, para coñecer como está a ser o seu avance. É unha actuación valorada en máis de 67.000 euros na que estamos investindo en servizos básicos, ao igual que estamos facendo nas restantes parroquias. Esta actuación ven a mellorar o saneamento desta zona que carecía del e tamén renovamos toda a capa da rodadura para que os vehículos teñan unhas boas prestacións á hora de circular por esta estrada. Este é un traballo máis que está a desenvolver o Goberno municipal en Corrubedo. Levamos investidos nos últimos meses máis de 412.000 euros e a maior parte, case a metade dese importe, está investido en actuacións de dotacións básicas de servizos para a poboación desta parroquia de Corrubedo. Nese sentido, gustaríame destacar que nos últimos meses estivemos facendo actuacións de mellora de saneamento na Rúa Buenos Aires e tamén a mellora das pluviais e da pavimentación na Rúa dos Pozos, unhas actuacións fundamentais para que se eviten as inundacións que se veñen producindo ao longo dos últimos anos na Rúa Buenos Aires. Cando hai importantes precipitacións, polo que agarda que todas esas actuacións de reducción do caudal de auga que chegue á zona máis baixa da Rúa Buenos Aires en inverno poidan resolver a problemática, xa que é unha das demandas máis solicitadas polos veciños. Estamos a piques de adxudicar unha actuación tamén de renovación do saneamento e da pavimentación da Rúa Canaval, unha petición que nos facían os propios veciños e veciñas e que, por tanto, tamén a recollemos a hora de elaborar o noso plan de actuacións nas parroquias. E despois tamén temos feito dúas actuacións fundamentais en materia de accesibilidade, como é a rúa as beirarrúas do Faro de Corrubedo, cun investimento de máis de 100.000 euros que garanten de accesibilidade o tramo máis próximo ao Faro de Corrubedo. Sabemos que temos que actuar nun primeiro tramo que se fará en sucesivas anualidades. E tamén se desenvolveron actuacións en instalacións deportivas da parroquia. Creación desa área deportiva dos campos de Samil, unha actuación de máis de 116.000 euros que permitiu crear varias pistas para xogar ao tenis e tamén que queremos seguir investindo nesa área recreativa para que se poida converter nun punto de ocio non só para os veciños de Corrubedo, senón para os veciños e veciñas de todo o Concello de Ribeira e tamén dos seus visitantes. Xa digo, este Goberno municipal está cumprindo co que se comprometeu no seu día. Que renovar a prestación de servizos básicos nas parroquias, estender a rede de saneamento e de abastecemento de auga ás zonas que aínda non teñen e a mellora da capa de rodadura das estradas das parroquias, algo que afirma é fundamental para a veciñanza. Xa digo, son 412.000 euros que estamos investindo nesta parroquia e, por tanto, estamos respondendo ás demandas dos propios veciños e das veciñas.